la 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 lelo la lelo la la, cobiza. Viñéronme buscar porque iban fundar unha asociación ecoloxista. Veume buscar Barbó, que era un arquitecto de Vigo, e que fóramos a Santiago. E ali na casa de Domingo Quiroga empezou a falar aquel señor tan sincero, tan que a mí me cautivou, porque o vi, non enganaba, me parecía sincero e que estaba vivindo o que explicaba, non? Aquela reunión estaba o meu profesor de Ecoloxía, Dalda, estaba o profesor de Fisioloxía Vegetal, Viéitez, o de Química, Bermexo, o sea, eu me encontrei ali coas persoas máis importantes da miña carreira. Era un momento no ano 72, 73, hai que decir que os homes eran os que asinaban, os que decidían e os que facían. Eu estive na reunión, mas non figuro para nada. Intentaban, si, burlarse de ti como muller. Son Adela Figueroa de Adega. Tamén escrevo, que tamén fago outras cousas, mas sei que son parte dun ecosistema. E nesa consciencia de saber que son parte do ecosistema, eso me dá a min a miña razón tamén de ser neste mundo. E convido a todo o mundo, a todas as persoas que sintan iso, porque cando se pode entender ben a gravedade dos problemas a nivel mundial e a gravedade das situacións e do conxunto da vida. Chámame María Bañón, ou M, como me coñecen algúns dos movimentos climáticos, Fridays for Future and Extinction Rebellion. Cheguei a esos movimentos xa cunha conciencia previa, non foi que me concienciara nesos propios movimentos ecoloxistas, senón que realmente estaba buscando algún sitio onde entender, compartir e facer algo. Por esa parte, xa de antes na universidade estaba no Green Campus, estaba en actividades relacionadas coa Oficina de Medio Ambiente, buscaba moita información. A maiores tamén, unha cousa que me calou moitísimo foi estar traballando, estuve non traballando, pero si nunha ONG, e tive moito contacto con compañeiros que eran de África. E realmente buscar información e saber hasta que punto persoas que merecen unha tranquilidade como a merezco eu van ter unhas condicións de vidas moi malas a nivel global por unha responsabilidade global, foi o que me levou un poquinho máis a decir non só quero facer cousas nesta organización, senón que quero ir a máis alá, non quero ver como protestar ou como chamar a acción dun problema colectivo a nivel internacional. Son Beatriz Nolla. Por un lado, estou na plataforma pola recuperación do Sar, que é unha asociación ambientalista que se centra en denunciar todos os insultos, os problemas medioambientais que hai no río Sar e a súa bacía, que tenta poñer en valor o seu patrimonio tanto natural como patrimonial, cultural, e por outro lado, desde 2019, creo, son brigadista das brigadas deseucaliptizadoras de Verdegaia. Son Idoia Costa, artesana e creadora textil especializada en cestería e fibras vegetais, e cando cheguei a Galicia no ano 92 viñen para facer a miña tesis doctoral na universidade, e foi ali onde xusto encontrei os grupos cos que logo tuve bastante relación, como pode ser CDNAT, na Universidade, na Facultade de Veterinaria de Lugo. Tamén ali participamos con Vetermón, o Veterinarios Sin Fronteras, e había tamén
pues, un movimento naqueles anos de outro montón de ONGs como, pois, non sei, Augas Quentes, a plataforma do 07, o sea, foi tamén como esos anos de movimento e todos os días tiñamos, se non era unha reunión, era outra, quedábamos para facer un montón de actividades e a verdad que eu recordo esa época como chea de enerxía e vamos, que foi como un impulso na miña vida. Chámome Lola Outeiral Souto, son da Pobra do Caramiñal e estuve dentro do Grupo Acuario traballando moi activamente pola natureza dende mediados dos 80 ata mediados dos 90. Son Lucía, son unha veciña da comarca do Ribeiro, pertencín á Asociación Ecoloxista Coto do Frade durante uns 13 anos, durante 3-4 anos fun a presidenta. Soy Sonsoles Izquierdo, soy de Lugo por adopción, pero de nacimiento soy de Guinea Ecuatorial. Me enamoré de la naturaleza. Vine a estudiar a Madrid ingeniero técnico agrícola. Cuando saqué las oposiciones no sabía ni lo que era el catastro. Y hicimos un curso en Madrid para que nos explicaran de qué iba eso, porque depende de Hacienda, claro. Y la verdad que me encantó porque precisamente el trabajo del catastro es trabajo en el campo, en las fincas, en la naturaleza. Hicimos Adelfa porque éramos todos muy sensibles a eso, al medio ambiente, que estaba hecho un desastre. Y aquí me quedé, y aquí estoy viviendo en el campo. Hoxe en día, eu case me atrevería a decir que a maioría das loitas sociais relacionadas coa defensa da terra están case todas elas protagonizadas por mulleres. Sí que houve unha evolución clarísima, non? Inda que siga habendo homes e teñen que estar, non? Pois no que é o discurso público, pero cada vez hai máis mulleres. Na campaña das eólicas, agora co tema de Altri, no tema da minería tamén houve moita muller. Aonde vai a muller que non sabe aonde vai? Ten de guía un ideal e un futuro por nacer, e só quere navegar. Outro rumbo, outro día, un día máis para encontrar o río que a leve ao mar. De paixón embarcou o seu vivir na maré da indecisión, de onde ven ese vivir a raíz de ser feliz, dando voltas sen parar nese seu desorientar. Eu chamo-me Nela, toda a miña vida traballei como docente, sobre todo de nenos moi pequeniños, de educación infantil e de primaria nos primeiros ciclos. O meu primeiro contacto co mundo da ecoloxía foi na miña adolescencia, cando meu pai estuvo moi involucrado na loita contra unha celulosa que querían poñer en Ponteceso. Despois aínda estou como socia en Verdegalla, pero estuve como activista traballando bastante en ese colectivo. Colaborei coa plataforma de Corcoesto e con Contaminación. Neste momento, a miña actividade é máis local, estou traballando en Ribeira nun colectivo agroecolóxico que se chama Sachos á Rúa. Facemos, aparte dun grupo de consumo, facemos cursos de cousas relacionadas con a agroecoloxía, de poda, de abono caseiro. O meu nome é Isabel García, vivo en Touro, aínda que son de Antas de Ulla, da comarca da Ulloa. Fai sobre 27 anos que estou vivindo aquí en Touro e a miña inquedanza polo ecoloxismo eu vivo nunha zona rural e sempre me gustou a protección do medio natural. O meu nome é Lola Rontano, son profesora de francés, oriunda de Murcia. Hai 20 anos que vivo en Galicia. A miña relación cos movimentos de loita ambiental e ecoloxistas pois datan da época do Prestige, porque foi justamente cando eu cheguei a Galicia para botar unha man como voluntaria.
Penso que na defensa do territorio sempre houve mulleres. Sempre houve, sí. Porque pensa nunha imaxe icónica que creo que todas temos na cabeza, que é unha muller dándolle con paraugas a un garda civil. Aí había un montón de mulleres, non? Era a loita polo territorio. Eu río afino un certeiro para poder levar a deusa que namorou, que non deixa de danzar, que navega e vai seguir as rutas dun corazón, perseguindo o ideal, sen saber se existe ou non. Só queda navegar, outra rumba, outro día. A alegría leva cara ao mar, ao meu río guía. Son Marta Gontá, a voceira da plataforma Por un ollo a viva. Nací nunha aldea de Antas de Ulla, vivo en Monterroso ca miña filla e traballo en Palas de Rei, polo que teño un sentimento moi grande con esta terra a que pretendemos defender, custe o que custe. Mira, hoxe celebramos a unión do pobo galego xunto aquí en Palas de Rei loitando contra o imperialismo, as monopolios e demais, enriquecen, a poucos, pero matan a maioría da xente. A ría da Arousa está tamén, non queremos peixes mortos, queremos vida ali. E esta celulosa único que nos trae é morta Galicia. Queremos que Galiza siga tendo patrimonio natural que ten, e que non queremos que se perda. Ademais, hai outro problema. Galicia xa sufriu moitas veces o que foi o tema das macro hidroeléctricas. Houve unha explotación dos ríos tremendo, agora veñen as enerxías limpas e non queremos que sexa a costa do medio ambiente. Claro que queremos enerxías limpias, pero con sentidiño e boa xestión. Hoxe estamos reivindicando que non queremos que se inicie outra celulosa aquí en Ulloa, porque isto a nos perjudicaríanos moito na ría de Arousa, porque todo o río baixaría contaminado e recibiríano todos os bivalvos que temos nós. Para defender, sobre todo, a nosa ría, o noso campo, a nosa terra, todo, o noso. Que non pasen por riba nosa. Eu sou mariscadora da ría de Arousa. Bueno, estamos apoiando a xente que está sufrindo o tema de Altri, porque nos sentimos moi solidarizados, nos no Monte Acibal pásanos algo parecido, moito a máis pequena escala, porque isto vai afectar a moitas zonas de Galicia, pero si nos está pasando algo parecido, de feito temos agora a obra parada, pero bueno, arrasaronnos co monte e querennos arrasar Galicia, en definitiva, porque están plantando eólicos por todas partes e despois con esta planta que nos contamina a auga e demais, pois non o podemos permitir. Pois estamos defendendo a nosa terra, o noso aire, a nosa auga. Estamos dicindo que non a Altri e tamén que non a outras moitas loitas que temos neste momento neste país. Nós somos Alarma na Terra de Montes, na comarca de Taberios Terra de Montes, estamos asolagados por unha manchea de proxectos eólicos e vamos a defendernos e non van a poder con nós. Nós queremos vivir ben, como estamos vivindo, con calidade, e eu, en primeira persoa, asumín vivir cos cheiros dos puríns, pero non rodeada de polígonos eólicos. Estamos para apoiar a causa, para defender a terra. Somos a Asociación Fonte Seca da Baña, nos fundamos para a masacre eólica e estamos apoiando isto que é outra masacre. Altri non queremos Altri. Queremos unha Arousa limpa e viva. Son Belén Rodríguez, nací nos Ancares, en Lugo. Entón, pois, teño desde moi pequena un contacto moi directo co medio ambiente, ca natureza, co medio rural. E foi sempre algo que me gustou moito. O contacto que tiven, o primeiro que tiven co mundo ecoloxista, especialmente co ecoloxismo galego, foi a través do meu traballo. Eu son xornalista. En 2005, pois, fun contratada por Adega para desenvolver o proxecto Cerna, que sería a revista Cerna, Radio Cerna, a primeira radio galega sobre ecoloxismo, e outros, pois, publicacións que promovía a asociación, e a través desas publicacións da radio, das comunicacións que tiven tanto no seu interno da Adega como con outros colectivos, pois fomos introducindo neste mundo e vendo a través desa labor que eu facía, pois toda a complexidade que ten o ecoloxismo galego
Conocín toda a diversidade que desde aquel ano hasta hoxe compón o ecoloxismo galego en canto a colectivos diversos, entidades tanto locais, comarcais, de outros ámbitos, e aí me fun empapando de todo o coñecemento, sabedoría, non, que ven de atrás, do ecoloxismo de atrás, e tamén como afrontar os novos retos que nos depara a actual situación e o futuro, non? Son Nati Vázquez, son do 68 e nacín e sigo vivindo un barrio rural de Coruña, cerca do Castro de Elviña. Eu contactei un pouco co mundo do ecoloxismo pois precisamente aquí en Oleiros, aínda que houve unha persoa que me marcou bastante, que foi o cura das Encrobas, que estaba sempre en esas loitas e cando era moi pequena, 10, 11 anos na misa, pois nos falaba desos temas precisamente, non? Das Encrobas, de Baldaio. E logo xa no instituto, pois coñecín a esta xente de Oleiros que me meteu o gusaniño do ecoloxismo, non? Xacobe, Melendre, Rocío, San Claudio, pois foron as persoas que me meteron en este mundiño do que xa non salín e no que sigo, non? Afortunadamente. Fomos un poquinho movéndonos no mundo do ecoloxismo, pero tamén profesionalmente traballando no eido da educación ambiental, non? No que seguimos traballando agora na actualidade, sigo en ese... Son Mónica Artoblanco, fun coordenadora da Federación Ecoloxista Galega entre o ano 2014 e 2020. Bueno, eu lembro que empecé no ecoloxismo con 18 anos, non? Xusto aí nun cambio de ciclo, terminei a educación secundaria, empecé na universidade, e foi nunha revista do Instituto de Secundaria onde soupen que había un grupo local de adega, non? Entonces un pouco me acheguei para conseguir información, non? En concreto lles preguntei a ver onde podía levar o aceite usado dos coches, non? A verdade é que non me responderon nunca a esa pregunta, pero me fun un pouco vencellando, participando nas reunións, e foi un pouco adotar esa dinámica de todos os venres, reunirnos, despois un pouco socializar. Unha das cuestións un pouco que estaban aí, que non se falaba moito, pero que era das poucas mulleres que había nese momento, nas reunións, ali en concreto en Ferrol, onde eu estaba. Despois tamén se trasladou quizás o tema da FEGA, que fun a primeira e ata agora a única coordenadora do colectivo. Outra rumba outro día, a alegría leva cara ao mar, ao meu río guía. A esperanza está no mar, que a todo o río atrae nun destino de perder, desfacerse e nacer. Podemos creer ese discurso de que somos autónomos, de que somos independientes, que nos valemos cada un por nós mesmos ou por nós mesmas. Si queres ser protagonista da túa vida, xúntate nas loitas que merecen a pena, e a defensa da terra e a defensa de cada un de nós depende de que nos unamos e nos cuidamos. Para mí o ecoloxismo será unha escola de cidadanía para a xente, de aprendizaxe. Esa idea crítica, esa idea de participar, de reivindicar e de formarnos como persoas, a nivel colectivo tamén e de cuidado do medio. Os ecoloxistas, as ecoloxistas somos xente normal, nin somos profesionais, temos as nosas incoherencias, depende do momento vital entraremos, sairemos do ecoloxismo. Son María García, socia fundadora do grupo Arroás, que era un grupo ecoloxista no Instituto da Sardiñeira, na Coruña, que fundamos un grupo de 10 ou 12 persoas moi novas, moi ilusionadas e moi activas tamén, implicadas no ecoloxismo da Coruña e de Galicia. Eso foi un antes e un despois na miña vida, logo estudiei medio ambiente e finalmente tiven a sorte de poder ser a concelleira de medio ambiente da Marea Atlántica no Concello da Coruña. Temos que asumir que temos que descender nos consumos materiais
Seguramente, se ese descenso se fai dunha maneira pilotada polas persoas e a favor das persoas e non do capital, pois probablemente teñamos vidas máis felices, vivir de outra maneira, simplemente. Eu penso que é posible. E unas charlas, pois claro, sempre lle digo á xente que non se sinta abrumada pola magnitude do cambio que hai que facer, por a cantidad de cousas que hai que cambiar. Porque calquera cousa que cambiemos está ben. É dicir, si desde participar nunha cooperativa de consumo consciente, hasta plantar unha horta, ou reciclar roupa, ou deixar de consumir produtos que veñen da outra punta do mundo fora de estación, calquera pequena decisión desas é correcta, está ben, e polo tanto aporta. Claro, os cambios teñen que producirse desde abaixo, pero tamén desde arriba. E teñen que confluir. E son cambios que son grandes. Pero moitas veces, moitos cambios pequenos fan que ao final se produza un volco. Aprendín no lendo os escritos de Wangari Maathai, que foi a primeira ministra de Kenia, que conseguiu trabar o avance do deserto co que se chama o cinturón verde de Kenia. Hai un gran incendio no bosque e entón, como é un incendio moi grande, os animais fuxen. Fuxen os leóns, fuxen as cebras, entón fuxen os elefantes. É un elefante con a súa trompa grandísima, vai ao frente da manada e ve un paxariño pequeniño que é o beija-flor, que é o colibrí en castellano. E o beija-flor vai collendo un poquinho de auga co seu peteiriño e bota no lume, e colle outro pinguiña de auga e bota no lume. E dicelle o elefante, pero paxariño, tú que faz con esa pinguiña de auga, que total non das apagado así o lume? E o paxariño contestalle moi sereno e moi tranquilo, eu fago o que podo.